En capítulo cultural e tamén educativo, ímonos ao Colexio do Foxo. Hoxe celebrábase un acto entrañable para homenaxear a Xosé Conceiro Bugallo, poeta e gaiteiro. Básicamente, o que se pretende é asinar o seu nome ou dedicarlle a este home unha das aulas do centro. Familiares de Xosé Couceiro Bugallo, personalidades da cultura, pais, nais, mestres e alumnos, alumnas, boas tardes a todas e a todos. Hoxe estamos aquí para desenvolver unha actividade que se enmarca na iniciativa do colexio que se titulaba As nosas aulas, os nosos persoeiros, que consistía en bautizar cada aula do colexio cun nome dun persoeiro da nosa cultura estradense. O obxectivo desta actividade é que estes persoeiros estean presentes no noso colexio para sempre e deixen pegada nos nosos alumnos. Desde o día 11 de novembro de 2005, as aulas do CEIP do Foxo levan o nome de ilustres escritores estradenses como Manuel Daniel Varela Buxán, este salón de actos, Antón Losada Diéguez, Xosé Fernández da Ponte, Xosé Manuel Cavada Vázquez, Xosé Manuel Mosquera Carbón, Marcial Valladares Núñez, Avelina Valladares Núñez, Pai Soares de Tabeirós, Manuel Vergueiro López, Manuel García Barros, José do Campo Vázquez, Bernardo Rodríguez Ribeira, Manuel Raimóndez Portela e Pero Vero de Tabeirós. Hoxe, que é 24 de marzo de 2010, imos engadir un nome máis a esta lista de insignes escritores. Queremos recordar a Xosé Couceiro Bugallo, poeta e gaiteiro de Santo André de Souto, porque foi unha persoa comprometida coa cultura, coa lingua. Actitude tan necesaria agora nestes tempos que corremos tamén. Celebramos este acto para renderlle a nosa humilde homenaxe e mantelo vivo na nosa memoria, porque el serviuse da música e dos poemas para expresar as súas ideas, os seus sentimentos, sempre na lingua propia de Galicia, no galego, como queda plasmado no poemario O meu brado mainiño, que, como escribe o seu editor, é un libro de loita, de denuncia, de inconformismo, no que existe un espazo para os amores e os desamores. Nós queremos aprender del e que serva de semente para o futuro. En definitiva, temos de que dar a benvida aos seus poemas e á súa música. E por iso, a partir de hoxe, a aula de música do noso colexio levará o nome deste músico e poeta de Santo André de Souto, Xosé Couceiro Bugallo. E a continuación vou a presentar en que vai a consistir o programa desta actividade que estamos a realizar hoxe. Primeiro, haberá unha breve reseña biográfica de Xosé Couceiro Bugallo. A continuación, un recital poético dos alumnos das alumnas de sexto. Despois, descuberta dunha placa, interpretación do himno galego polo recén estreado coro do colexio Airiños do Foxo. Couceiro Bugallo naceu en Santo André de Souto, a Estrada, no ano 1963. Estudou na Estrada e en Santiago de Compostela. Foi o estudo da gaita o que o levou a querer saber e amar sen condicións a Galiza, e en particular á terra que o viu nacer. Fundou o grupo de música tradicional Airiños do Baiuco. É autor da obra lírica titulada O meu brado mainiño. Finou en maio de 2009. En novembro deste mesmo ano, a Festa da Poesía pasa a chamarse Memorial Xosé Couceiro Bugallo, na lembranza do gaiteiro poeta de Santo André de Souto. Eu Coñecín unha terra, alá onde un vento fresco pinta un sol por parduxo nas timbras brancas do ceo. Alá onde a loita nobre non pon vermello o aceiro, onde só os suores tinguen dos loitadores o peito. Alá onde a alegre mimosa, con doce agarimo materno, luxo verde bravío, con ronseis amarelos. Se vos queredes, compadre, saber de sitio tan ledo, alá onde o cabalo baixa, cargado con pensamento, onde a néboa clara e mesta remexe un ceniamento, alá onde nace o sabugo e bebe nas brañas o freixo, riscou Deus agachadiño, co corazón dun sanguiño, o nome de Sabucedo. Xosé Couceiro Bugallo, o gaiteiro poeta de Santo André de Souto, deixounos en herdanza o seu brado mainiño, o amor á terra, o amor á nosa lingua. Falade, meniños, falade sen medo, sorride, cantade, na lingua vos vellos, falade con gana, con maña contento, coa gorxa limpa, falade galego. Ora amolados ou tristes ou ledos, con ricos e pobres, con listos e lelos, no alto do monte, na praia ou no grelo, coa faz ergueita, falade galego. Falar respeitoso, mas rexo aceno, con san arruallo, por sermos quen semos, intereses a outros aborrecemento, que a sabedoría saibamos galego. Buscade os tempos que vos precederon, a vexía trazas acontecementos, para que non tornen os mesquiños feitos, só procurade vivir en galego. Falade, meniños, falade sen medo, sorride, cantade na lingua dos vellos, falade con gana, con maña e contento, coa gorxa limpa, falade galego. O seu exemplo, a súa vida e a súa obra ficará por sempre entre nós, e a aula de música do noso cole escintilará toda orgullosa o seu nome, Xosé Couceiro Bugallo. Moi ben, ahora sí que cando hai o aplauso, non? Aplausos.